Ribeira. Ribeira nós entendemos por ribeira, pois un viñedo. De feito, ois falar a moita xente e dice vou á ribeira, non di vou á viña, di vou á ribeira. Lóxicamente tamén é a ribeira do río, o sea, é un terreno en ladeira, caendo ao río, pero a xente teno tan interiorizado que denomina o viñedo como unha ribeira. Como se ve, esta ribeira é unha paisaxe totalmente inclinada, chea de muras, en costa. Entón, cando hai un lugar que é así tamén moi inclinado, moi pino, moi en costa, decimos que é unha ribeira. Pero ainda hai máis, porque aquí na ribeira os froitos veñen antes. As cereixas, todo o mundo sabe que maduran moito máis cedo. Entón, cando hai un sitio, cando hai un lugar que é parecido, é dicir, que é máis quente e as froitas veñen antes, tamén decimos que isto é unha ribeira. Estamos aquí nunha boca ribeira, que era unha palabra moi querida por don Ramón Otero Pedraio. Estamos na entrada á Ribeira Sacra. Daqui para baixo viven os ribeiraos e as ribeirás. E daqui para arriba, os montañeses e as montañesas. Estamos entre a ribeira e a montaña. Que significa Ribeira Sacra? Pois a palabra sacra é sagrada. É sagrada, vese ben, porque está inzada, está chea de mosteiros, está chea de igrexas románicas. E a palabra ribeira, orixinariamente, parece que era roboira, entón significaría carballeira, bosque, que tamén se ve perfectamente que hai aínda hoxe. Pero logo nos documentos confundiuse con ribeira, de riboira, que ven do latín riparia. Porque isto é unha ribeira, é dicir, son terras que están á beira dos ríos, do Miño, do Sil e dos seus afluentes. Mura. O sistema construtivo que máis utilizamos para asentar os vides, nós denominámoslo como muras. É o que se ven entendendo unha mura non moi ancha, o sea, que colle unha hilera ou dúas de cepas, fai unha zona llana, onde se traballa para salvar un pouquiño a pendente. Lle chamaban unha mura, unha poxada, ou normalmente dicían, vai matar aquela poxada, ou vai costumbres, según que persona cho dixera. Aquí onde estamos, pois é en Sabadelle, aquí agora estamos nas ribeiras, entre a zona de Altamira, Viñas Vellas, e bueno, o terreno, según vai cambiando xeográficamente, vai discurrindo o río, vai creando determinados espacios con diferentes inclinacións, diferentes formas de construir as muras, o sea, bueno, vai cambiando un pouquiño en función do terreno. Patal. Se a pendente suaviza, como era o caso cando chegabas ao Miño Vello, e o terreno iba suavizando, pois ampliaban esas muras, iban sendo máis amplias e chamábamoslle patales. Un espacio máis llano, unha mura máis ancha que ten cepas, pois tamén era un patal, non? Calexote. O calexote sería unha mura dos peares, eles denomínalo así, ao mellor, depois, dependendo dos pueblos, de cada espacio, tal, pois ao mellor ten uns matices, pero en xeral, pois é así. Hai unha tradición familiar pois que se alonga bastante no tempo, xa varias xeracións, pero bueno, que pouco mérito ten porque aquí pode dicir calquer veciño.
nas aldeas da Ribeira, toda a casa tiña o seu viñedo, é dicir, que tiña unha relación co viñedo, co viño, xa de generacións. Era unha forma de vida, de entender o traballo a terra, lóxicamente guidábanse as condicións para o cultivo da vide, e facíase viño, que tamén se comercializaba, bueno, en fin, era unha fonte de ingresos importante, que eu non fixen máis que continuar, non? O sistema construtivo era o máis fácil, pedra había, extraíase según se iba preparando o terreno, íbase roturando a ladeira, según foron instalando os viñedos, pois o que se facía era ir removendo o que lle chamaban a remova, que era remover o terreo, iban sacando a pedra e facendo os muros de pedra seca. E é simplemente que non leva ningún tipo de argamasa, ningún tipo de aglutinante para suxetar unha pedra que outra, vai pedra contra pedra. A forma de construir era buscar a cementación, buscar o penedo, e partir desa base sólida e construir, ir metendo pedra e facendo o muro. Por dentro, lóxicamente, tamén hai que ter unha técnica constructiva que hai que ir rellenando tamén con pedra para que faga de drenaxe. As propias bodegas, que estaban ubicadas aquí as bodegas de fermentación, as bodegas como a que temos as nosas espaldas, eran de pedra seca. As adegas, lóxicamente, aproveitaban a ladeira, estaban moi ben integradas na paisaxe. O primeiro que marcaba esa pauta era a propia pedra, extraída no propio lugar, era a pedra do lugar, onde se entonaba e integraba perfectamente. A construción lóxica era soterrala, porque iso evitáballes construir paredes. E a parede de arriba solía ser peneda do propio terreno. A ladeira, lóxicamente, xa favorecía pois a construción. Escairo. E a forma de salvar as alturas de unha mura a outra, e aquí sempre o tipo de construción que tiñamos eran escairos, que era unha pedra de lousa, nesta zona é todo lousa, e xisto, eran pedras metidas na mura, no que era o valao, a mura sujetaba o terreno, clavábanse unhas pedras que facían a modo de escaleira, pero ailladas, non iban pegadas, eran elementos aillados, unha pedra cada escalón, e que sobresalían do muro. Noutras zonas estaban integradas no muro, o sea, pois xa facían a modo unha escaleira un poquinho máis traballada, podía ser esta tipoloxía, pero o máis frecuente, aunque aquí había desto, era o sistema de pedra hincada no muro, que era unha tipoloxía moi frecuente nos castros, o sea, moi castrexa. Todo tiña un porqué. Aquí a vida era moi difícil, os traballos eran todos moi difíciles porque isto é moi pino, todo é pendente, vayas por onde vayas, sempre tens que subir ou baixar, por uns carreiros entre as muras cheos de pedras que eu cando vou por eles cústame xa andar, non digo se teño que levar en riba un cesto ou teño que levar en riba un feixe. Por iso lles custaba moito. É curioso que moitas veces eu lembro de neno que chegábamos á ribeira de meus pais e preguntábamos: "E logo o señor José onde vai?" E a muller decíanos: "Foi para arriba ou foi para baixo?" Porque é o que hai, arriba e abaixo. Aquí non podes traballar co tractor, aquí ten que ser todo manual. Vara e cotón. A poda tamén vai variando dunhas zonas a outras, cada sitio tiña adaptado un sistema de poda. E aquí, por exemplo, podábamos a vara e cotón, que consiste en deixar unha vara, que é o que vai dar o viño,
que aquí lle chamaban a vara do viño. O viño, o racimo ou tal, denominábase o viño, porque ao final era o que iba a acabar sendo, non? Deixaban esa vara, pois con determinados ollos que lle chamaban, ou yemas, nós sempre denominámoslo como ollos, cada yema era un ollo. E un cotón máis atrás da vara que iba a ser a que producira a vara do seguinte ano. Arxonar. Arxonar é preparar as estacas, que normalmente as boas deben ser de castiñeiro, procúrase que sean de castiñeiro, e se está todo preparado para o seguinte traballo que é a ata. Hai que atar as vides e as cepas ás estacas, e átanse con bimbias. Que é outra palabra que hoxe tamén está en desuso, porque lóxicamente van se introducindo outros materiales para o atado, van desaparecendo pois incluso os árboles ou que se tiñan podados para que deran vimias todos os anos. E aquí, por exemplo, denominábanlo vimia, outros pois vimbieiro. Moitas veces ao lado das muras hai vimbieiros, porque xa quedan cerca. Hai que ter as vimbias moi ben degalladas, moi ben limpiñas, e con elas atase. Encobar. Xa o di o propio nome, encobar é enterrar. O que se viña enterrando nestas ribeiras era ou ben as vides, pero mellor aínda toxo que se traía da montaña, se baixaba ao lombo ou se subía, dependendo, e ábrese un buraco na terra, bótase ese toxo ou vides, e logo pónselle por enriba fento ou algo de palla, porque senón traga a terra toda para baixo, para que quede así a terra. E xa queda preparado para o seguinte traballo. Antiguamente non se botaban herbicidas, entonces primeiro cavabas, escarabellábase, que era neste tempo, que era facerlle o pé a cada cepa e despois cavábase a poxada toda ou a mura ou que lle queiras chamar. Na cava faise con enxadas ou aixadas, para ben que teñan gallas, que sean de gallas non tipo roda, porque poden cortar as raíces da cepa. E dánselle a volta aos terróns, que normalmente están cheos de erva, e vanse facendo cabañóns, e vaise deixando así os terróns aliñados. E despois a renda era no mes de maio que se allanaba a terra outra vez. Acháianse os cabañóns e sácanse as ervas malas. E máis ou menos xa queda preparada a viña. Logo, máis adiante, hai que lle dar o que se di a medicina, é dicir, hai que sulfatar. Fomos os primeiros en facer as máquinas de sulfatar en España. E somos os inventores da soldadura de cobre, que foi unha pena non a patentar, porque rapidamente nos copiaron. A cousa hai que dicila como é. As máquinas de sulfatar sempre se fixeron de cobre. Chegou o plástico e festiciou a máquina de cobre. Nós somos conocidos a nivel nacional e casi podía dicir internacional. Sí, porque somos os que quedamos únicos facendo estas cousas que facemos nós. Ou tes que ir a Portugal para ver algo de cobre de artesanía ou a Marruecos. Había uns húngaros que viñan en carros matos, como os gitanos, e traían toda a familia. E o meu abuelo tiña alquitaras. Entonces, dixo yo aos húngaros se lle aprendían un oficio ao seu fillo. E eles dixeronlle que sí, porque botaban a 3 ya 4 meses aquí, porque daquelas peares era unha bonanza, porque todo se movía a través do ferrocarril. Aceptaronlle a proposta do abuelo, que lle aprendía un oficio, pero tiña que lle dar, non sei, se cada semana, se cada día, un garrafón de viño de 8 litros, para toda a familia, diles. Estamos falando do ano 37 ou 38. Daquelas, había que traballar día e noite, España estaba sin faguer.
Todo cambia, vai cambiando os usos, e moitas destas ferramentas ou utensilios que se utilizaban non vanse perdendo a forma de denominalos porque non queda o seu uso, non hai uso, desaparece hasta a forma de denominalos. E se lle sumas outros cambios, o que falamos, o abandono, tal, os propio manexo dos ríos que se fixo ao largo do tempo, como poden ser os encoros, cambiou moito a estrutura en torno á vida do río. Desapareceron pueblos, polo tanto, desapareceu xa de cuajo pois unha tradición, unha forma de entender a vida neses lugares. Xacia. A xacia é un dos seres máxicos da Ribeira Sacra, dos seres máxicos do río Miño e probablemente dos seres máxicos máis singulares de toda Galicia e incluso, eu diría, de toda Europa. Emparentada cas selquis, cas donas de auga, cas lamias, cas xanas, e é unha muller de auga doce, unha muller peixe que saía do río para namorar os barqueiros ou aos ribeiraos. Casaba con eles e despois botaba todo o tempo ollando por río, todo o tempo, porque quería voltar ao río. E xa deixaba fillos de xacia. Pero cando voltaba ao río, os xacios, como era bautizada, tronzaban en pedazos. E os anacos da xacia flotaban polo Miño. Era un pouco bruto. Mas tamén a xacia, para min hoxe, é unha verba viva, porque as verbas teñen que vivir ou facelas que respiren, que sintan. A fortuna máis grande de todas é que na comarca de Chantada hai 5 nenas que teñen o nome de xacia. Polo tanto, esas nenas peixe que algún día serán mulleres, cando alguén lles pregunte de onde ven o teu nome, eles contaránlle a historia das xacias. E iso é moi importante nas verbas, que estén vivas. É unha verba viva, é o maior tesouro que pode ter unha comarca como a Ribeira Sacra. Somos país de xacias. Papeiro. Rabudo. A min contaron a historia de que había escritos de que papeiros era porque a zona de Chantada da Ribeira Sacra tiña influencia católica, de católico papa, de papa papeiro, e a zona do Sabiñao, de Lemos, tiña influencia xudea de xudeos rabinos e de rabino rabudo. Sí, sí, oi papeiro, e eles, oi rabudos, oi tal. Sí, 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 se usaban, sí, perfectamente. Rabudos! Papeiros! Nacida daqui, criada aquí, emigrei e volvín outra vez a Morriña, me volveu traer aquí. Cando se jubilou meu marido, el lle toleaba por isto, lle encantaba. E foi el que me volveu a arrastrar para aquí. Ao quedar sola, pois siguen con todo o que tiña, se carviñas, se ca hortas, se con todo, e eu me sinto aquí moi feliz, moi realizada, moi feliz. Estamos no lugar da Arxuá, da parroquia da Cova, donde nacín eu. Do outro lado, enfrente do río, está o lugar de Nogueira, que pertenece a Chantada, que se chama Cartimil. Entonces, aí a xente dai e daqui sempre houve moito contacto. É algo que é singular, non tiñamos pontes, barcas había poucas, entonces o xento de dialogar entre unha e outra beira dun río, que ademais fai conca, fai cañón, o sea, a sonoridade, o eco, é tan magnífico que a xente conversaba. Isto era un mundo de xente, Todo esa parte eran viñas. E isto todo eran viñas, e para lá, isto que se ve todo a monte era viña. Isto para arriba era viña, todo. Todo isto para arriba, todo isto era viña. Cando era unha chavala,
As chavalas daqui, pois, sempre berrábamos os de alá, e os rapaces de alá nos berraban os de aquí, e comunicábamos perfectamente, e montábamos unhas juergas que non te podes imaginar, A conversa é tan máxico que estamos conversando persoas cunha distancia infinita. Antes de existir os móviles, conversábamos, non? E é fermosísimo, porque o río é o eixo e é como a canle que nos une, e a paisaxe é a que conforma ese diálogo, esa maravillosa forma ou xeito de dialogar. Na ribeira berrase moito, porque escoitan os de enfrente, escoitan os do outro lado, entón aturuxábase moito. Miña avoa, cando estaba contenta, era unha muller moi religiosa, pero cando estaba contenta, aturuxaba, botaba un aturuxo. Por eso, nas vendimas e nos traballos se aturuxaba moito, porque era símbolo de alegría, símbolo de que estaban disfrutando, estaban gozando co seu traballo, que eso é moi importante. Sempre houve tradición de música e os de Nogueira que tocaban moito, había bastantes gaiteiros para a zona de Nogueira, pois viñan por aí tocando e a xente bailaba aquí. Tocaban a gaita desde enfrente e a rapazada bailábamos aquí. A pesca nestas zonas baixas da ribeira pois era un complemento económico moi importante. Digamos que non se dedicaban únicamente á pesca, sempre seguían cultivando terras, traballando co gando, pero sí que era un apoio económico importante. Consumían habitualmente pois peixes, porque era pois moi habitual que mentre se cociñaban as patacas o lume se acercase un ao río a coller unhas troitas, por exemplo, pero tamén se vendían, non? Atopámonos no Ecomuseo Pazo de Arxeriz, que pertence á Fundación Xosé Soto de Fión, e nel o que se fai é estudiar, investigar e tamén divulgar o patrimonio, tanto material como inmaterial, xa da Ribeira Sacra en xeral, como pode ser tamén pois máis desta zona do Miño. É un pouco amosar unha vida que desapareceu completamente coa construción dos encoros, porque cambiou completamente a paisaxe. Pesqueiras. Serían unhas estruturas moi coñecidas que se situaban a todo o longo do río, que eran as pesqueiras, os caneiros, que van a variar en función da zona na que nos atopemos. Construíase no centro unha pía, era unha estrutura triangular sobre a que se colocaba posteriormente unha caseta de xisto ou de xesta, aí nese caso tendíase a chamar pallaza. E aí é onde se resgardaban pola noite os pescantíns, porque a pesca da anguía, sobre todo, se realizaba pola noite, e cando a última hora da tarde se achegaban normalmente, habitualmente, os homes a colocar os arcos. No leito do río estaban as cadeas, que tendían a ser de madeira de piño, por exemplo, que facían de tope con eses arcos de loureiro, que se colocaban a última hora da tarde, logo iba pasando as horas e iban saindo a ver o arco pois como estaba de cheo, se había que sacalo, se había que volverlo a colocar. Coa construción dos encoros, sumérxense todas estas construccións porque quedan baixo as augas e, obviamente, pois deixanse de usar. Menos mal que, así a nivel anecdótico, aínda hai algún sitio en Porto Marín onde conservan as pesqueiras e lles tiran proveito. Cando temos un lugar que se chama Pesqueiras, non? Pois seguramente sexa unha zona onde había unha pesca moi abundante, ou tamén onde se situaban unhas pesqueiras, unhas destas construccións.
aquí hubo un gran pescador, que foi o Avelino. El pescaba as truchas máis grandes que te podes imaginar, e as anguilas máis grandes pescabas el. Pois foi un gran pescador toda a vida. El foi do que viviu toda a vida. Nasa. Había de diferentes tipos. Temos nasas un poquinho máis antigas, que serían as feitas pois, de madeira, pois, madeira, por exemplo, de salgueiro. Servían pois, para pescar tanto as anguías como troitas, logo vai a depender tamén un poquinho do tamaño que teñan. Caracterízanse por ter unha boca amplia pola que entraba o peixe, que se iba estreitando cara ao interior, e logo era moi difícil que ese peixe, unha vez que entrase, poidese sair. E tamén estarían, aparte destas nasas de madeira, pois as nasas de fío, por decirlo así, non? Que xa eran, pois, por exemplo, de liño e con arcos de madeira de loureiro. Ganapán. Outro tipo tamén interesante de arte de pesca é o ganapán ou forcado, que se utilizaría, pois, por exemplo, dende a barca, cando se atopa pois, unha bancada de peixes, pois xa se tratarían de coller e botalos na barca. Chumbeira. A chumbeira sería circular, por decirlo así, botábase o máis estirada posible na auga, ao redor desa rede van unhos chumbos, unhas boliñas de chumbo, quizáis por eso de aí veña ese nome de chumbeira, e o que vai a ocorrer é que estes chumbos van a favorecer que a rede baixe, e cando o pescantín tira da rede, pecha e atraparía pois, eses peixes que non logran sair. Trasmaio. O trasmaio colocaríase dunha beira a outra do río, son 3 mallas, as exteriores teñen un ollo máis grande, a interior é moito máis tupida, na parte superior levaría unhos cortizos que a manterían a flote e na parte inferior levaría unhos chumbos ou unhas bolsiñas de area, logo xa vai a depender. A pesca máis habitual pois era a podes atopar desde anguías e lampreas ata salmóns, troitas, bogas, peixes tamén aínda moi coñecidos, aínda que aínda hoxe se poden pescar. Eu o que recordo máis era a trucha, as anguilas, que eran unhas anguilas enormes, e as truchas podoche recordar alguna que pesou 7 e 8 kilos. E eran riquísimos. Pero agora onde vai que non hai iso? É que non nos hai, siquera. Construense os encoros e, obviamente, pois, como xa dixemos, estas artes de pesca desaparece este tipo de peixe tamén, porque non teñen o remonte, non poden volver augas arriba sin salmóns, nin troitas, nin lampreas, e tamén a introdución de especies foráneas vai a provocar que as especies que xa quedaban da zona pois vayan desaparecendo. O mundo tamén foi cambiando, as formas de comercializar, de mover as cousas, cambiou radicalmente. Todo o que aconteceu nunha barca é absolutamente imposible de describir, todos os namoramentos, todas as discusións, todas as familias que se crearon gracias a unha barca tradicional e estéticamente, plásticamente, pois é un agasallo para a vista, non? Barca de paso. É unha barca de planta rectangular, feita tamén totalmente en castaño, suplía o que hoxe en día son as pontes, non? Servía para cruzar, máis que para navegar arriba abaixo. A embarcación era solo prácticamente de uso transversal, non? É dicir, que non se viaxaba con ela, senón que o uso transversal era para cruzar os ríos. Para ir ao monte, para ir ao viñedo, ou como enlace en algunha pista que comunicaba algún pueblo que non tiña, pois, esa ponte.
Isto é unha barca de unión dos povos, non? Antes de existir as pontes, ou cando se derruían as pontes, a comunicación da xente era unha barca, para ir ás feiras, a barca para ir a ver a namorada. Eu coñezo xente que o seu primer viaxe de bebé foi en barca porque era o único xeito. Hai un tamaño que digamos que é para unha familia, non? Pero as vías de paso en sí, de verdad, que eran as que podían pasar caballería ou pasar grupos de persoas pues, que iban a facer un traballo ou iban de paso a algunha aldea ou a algunha festa tamén. E podían cargar entre 20, 40 persoas e 5 ou 6 caballerías, que poden ser burros ou cabalos, va. Entón, tiñan un porte pues, de entre 8 hasta 11 metros. Sei que ao chegar a Ribadavia chamábana a Catedral do Río porque era xigante a barca. Despois tamén era o carro do río, onde levabas pois, para levar o abono, para levar o toxo, para levar todo, incluso había barcas areeiras. Que meu pai era ferreiro e tiña frago aquí, e os da parte dali viñan a arreglar a ferramenta todo onde meu pai. E meu abuelo e meu pai iban ao monte de Nogueira a Suces a facer o carbón e pasábano por Barciela nas barcas. Iban con amigos, iban a traían 2 ou 3 barcas de sacos de carbón. No tempo da vendima se montaba un andamio que se conoce co nombre de pousa, que se usaba pues, para pousar os cestos de carretar as uvas e logo pues, almacenalos no suelo da embarcación e cruzar o río con ela. Barca do pouso, barca da pousa ou barca de paso, non? A min me parece unha barca dunha plasticidade espectacular, unha plasticidade porque a rompe esta pequena pousa que era onde se pousaban os cestos para vendimar, os cestos para levar o viño ou as cousas ou que houbera nas hortas. Incluso había o oficio do barqueiro, ou da barqueira que reivindicamos nós, e o oficio tamén, o oficio que se cobraba, xa no inventario do Marqués de Ensenade se sabe o que se cobra por cruzar. E había os pasos de barca, por iso moitos lugares chamanse Porto, Porto Tide, Porto Marín. A barca de Porto, a barca de Sernande, a barca de Belesar. En todo o mundo existen os pasos de barca do río. O que pasa é que existe unha cultura máis de protexer o que son as barcas tradicionais no mar que no río. O carpinteiro de Ribeira é coñecido aquel carpinteiro que se dedica a facer embarcacións. É máis práctico na zona da costa, de mar, que non no interior, porque no interior non era unha profesión solo, senón o que facía embarcacións, pois tamén facía cestos, ou, bueno, calquer outro oficio. Bueno, era unha persoa curiosa que traballaba madeira, digamos así. Barco de Dornas. O barco de Dornas, que son 2 troncos escavados e unidos por unha plataforma, o que ven a ser un catamarán, e iba desde a zona de Ourense, cidade, hasta Peares e Chantada, polo río Miño. Se fala de que a barca de Dornas é unha das barcas máis primitivas, máis antigas, menos evolucionadas que existen en toda Europa. Batuxo. Un poquinho máis arriba había o Batuxo, que era a zona tabuada Porto Marín, que era máis utilizado, era unha embarcación planta moi pequena, rectangular tamén, pero utilizado para acercarse ás pesqueiras, para montar pues, cando había lamprea, cando había anguía, eso, pues, acercarse á pesqueira para poder recoller as redes. É rectangular, como digo, e cunhas medidas pequenas, desde un 80 a 2 metros de longo e un 10, un 20 de ancho, o sea, moi manexable. De feito, a maioría deles non tiña ni sequera remos, iba con vara ou pértiga. Nos silpos había tamén unha embarcación de planta rectangular, pero en vez de ser cuadrada como a de Chantada, era apuntada adiante. E aí consumaba 2 madeiras, que pode ser un pino, que daquelas era a pinotea, conocido, o pino meis, e o carballo, e levaba unha especie de cuadernas para reforzala. No cabe había unha embarcación apuntada,
Bueno, máis ben había dúas, había unha apuntada dun tamaño, digamos, considerable, de 4 ou 5 metros de longo, e había tamén unha máis pequena que chamaban barca de río, que era pois, para dar servicio, para poder cruzar o cabo dunha punta a outra, a xente pois, que tiña vivienda dunha beira do río e a finca do outro lado, o prado, o que fora. Entón, pois, era só para desplazarse aí. E tamén se usaba un pouco para pescar, pois, ben, a poñías así e a levabas para casa, agardabas non quedaba no río, a levaban para casa. A barca tamén ao mesmo tempo está moi unida á árbore da ribeira. A árbore da ribeira pois, é o castiñeiro, o salgueiro, que son as depuradoras, non? O salgueiro, o bitueiro. Entonces, pois, a barca é realmente unha árbore, que é bonito, non? Unha árbore que despois, ao longo de toda a súa vida, pois, vive no río. Alá por setembro xa chega o tempo da vendima. Nestas viñas, nestas ribeiras que eran de montañeses, de xente da montaña, baixaban cuadrillas de xente, pero desde lonxe, porque a ribeira da miña familia hai 20 kilómetros desde aquí. Viñan camiñando os meus antepasados, levantábanse moi cedo, viñan camiñando, familia, amigos, chegaban aquí, era unha festa. Realmente era unha festa, vivíase como unha festa. Cantábase, bailábase, bueno, que se pasaba moi ben, pero facíase o traballo. Acio. O acio é o racimo. A forma propia de denominalo é acio. O vago son as uvas que conforman o acio. Acio ou cacho tamén, pero bueno, aí que era máis frecuente acio. Nas vendimas era traballo dos nenos apañar os vagos. E dicíaselles, apaña neno, que unha vella de vagos xuntou 100 canados. E claro, o que queda despois ao sacar os vagos é os cangos ou canguelos. E a videira era a cepa, non? Cortanse os acios e póñense en cestas. Na vendima que se facía antes todo eran cestos e cestas de madeira. Para ese transporte máis a man, incluso na época da vendima, cando se recollían os acios das cepas. Culeiro. Os culeiros ou cestos tamén van a variar un pouquiño se van a ser propios da ribeira para o transporte a través dos bancais ou se van a ser, por exemplo, pois para a recollida de patacas. Son eses cestos grandes que se adaptan moi ben, que teñen unha corre para collelos. Un cesto podíalle meter desde 50 kilos a 80 kilos, ou 100, o mismo cesto, según as foras colocando. Carreteiro. Pobres homiños, menos de 80 kilos non levaban cesto, Facían os viaxes que lle marcaban, tantos viaxes lle pagaban por viaxe. Eso recordo eu perfectamente. Esos carreteiros levaban unha molida, que hai quen lle chamaba molida e quen lle chamaba a trousa. Era un saco con palla. Enchíase de folla, moitas veces da propia vide. Que se colocaba tamén á altura da fronte e que recollía na parte do pescozo para asentar, para que fose un pouco máis cómodo levar ese culeiro. A comida, normalmente na vendima, solía ser que che levaban unha fuente grande, con tenedores, e ali iban as patatas, que normalmente era o que se puñían as patatas, ca carne ou co que fora, todo por arriba. E despois poñías un círculo e cada un iba comendo. Non había platos, nin había nada. As deces. Os que carretaban as uvas, como normalmente era un traballo moi fuerte, ás 10 da mañá ou así, levábanlle, pois,
queixo, ou chorizo, ou o que había, non? En algunhas casas xamón, outras non o vían, era o que había. E, iso sí, os carreteiros sí que lle daban as 10. A vendima había que procurar coller ben o viño, pero ás veces sempre queda algún acio debaixo dunha folla, e iso ten un nome moi bonito, que é unha vergoña. Ai, que topei unha vergoña, quen foi? E ninguén era culpable daquela vergoña. Hai que apurar, acabar rápido que vai chover. Carneiros. Aquí na ladeira das un fenómeno meteorolóxico que é, por exemplo, cando está o tempo así como agora, suben unhas néboas por as encañadas e chamámoslle carneiros. É a néboa que se vai desplazando por as encañadas, observan eses fenómenos e efectivamente vai subindo esa néboa, volvese a cargar arriba e pois chove. Os ríos son as venas, a sangue dun pobo, dunha terra. Os ríos son os canles da biodiversidade, por onde circula a biodiversidade. Pero os ríos tamén foron o alimento. O río tamén é pois, a riqueza dos nomes, da singularidade, dos penedos. Por exemplo, cantos nomes ten unha fervenza, cachoeira, auga caída, os cachóns, que son as pedras onde fai o río. O río era música, o río era cultura, o río era canto para desplazarse, porque a muñeira nace nos ríos e nos muiños, non? Entonces o río estaba vivo. Hoxe, tristemente, o río moitas veces son dúas paredes de cemento que son os encoros, cando matan toda esa biodiversidade, pero o río antes era outra cousa, o río era a vida, non? A xente falaba co río, conversaba co río, a xente tiñalle medo ao río. Eu nunca lle tuve medo. De hecho, eu levei castigos por ir ao río, porque eu tiña unha compañeira que vive e casouse aí en Cartimil, e o pai tiña barca, e collíamos a barca do pai e pasábamos. Cando nos cachaban as máis, claro, había castigo. E o río era o descoñecido. Que hai debaixo do río? Non sabemos. Non timos cámaras, non timos GoPros daquelas. Vamos inventar, vamos imaginar, vamos crear. Amboa, unha palabra moi interesante que en Gundibós significou moito durante moitos anos. A cultura do viño en Galicia se identifica ca madeira. As cubas aquí na Ribeira Sacra solían ser de castaño. Se non eran de castaño, pois en certos lugares, como é Gundibós, o seu radio de influencia se utilizaban o que eran as amboas. Son depósitos de barro impermeabilizados por dentro con resina de pino, donde os tamaños oscilan máis ou menos entre 50 e 300 litros. Non? E entón se utilizaban para facer tamén microfermentacións, non? Sobre todo na zona de Amandi. Oleiro. Cacharreiro. Se nos identifica como a terra dos cacharreiros, non? Entón eran os encargados de abastecer a comarca cos distintos puntos de venta que serían as feiras e os mercados que había nas propias casas. De rapaciño eu vía traballar os oleiros aquí do pueblo, non? Entonces un deles estaba casi porta con porta ca miña casa, daí que te leva a ter unhas inquietudes por este oficio e a partir de aí, unha vez que decides apostar polo rural, que é mellor cousa que algo único que se fai no teu pueblo. Se trata de a olería de Gundibós, unha das máis ancestrais da Península Ibérica, polo tanto, con unhas pezas moi relacionadas cas bodegas, dei os seus acabados, a súa singularidade, aparte de outras pezas no aspecto culinario que facían, bueno, pois era o día a día dos nosos antepasados. Vamos a tratala como unha olería prerromana, xa que, bueno, pois,
a cultura romana pois, ten un legado brutal aquí nesta zona, pero bueno, a nosa olería quizás se identifica máis a cultura castrexa, sobre todo hai que dicilo, o torno baixo, as decoracións, as formas. Os pobres carreteiros era un traballo durísimo, ían ata a adega, cargados, para arriba, para baixo, por estes carreiros que hai por aquí, e na adega baleiraban o cesto na moxega. Moxega. Bueno, a moxega, a función dela é esmagar a uva antes de entrar na cuba para facilitar a cocción. Son dous rodillos dentados de madeira, movidos por unha manivela manual cunha especie de boca en forma de embudo, pois eso que guía a carga da uva sobre esos dos rodillos para ser esmagados. E tamén ás veces se podía prensalo. Aquí normalmente o de prensar o das lagaretas non era moi utilizado, pero hai zonas en que sí. Aviñar. O día seguinte de botar o bagazo nas cubas, pois hai que darlle para baixo ou botarlle viño por arriba, porque senón, arriba queda seco, ya picas o viño. Iso todavía se sigue facendo, e é moi importante facelo da viña. Barrar. Se están as uvas metidas na cuba, hai que facer o viño, hai que cocelo, ten que ferver. Entón, pódese xa barrar a cuba, barrar, o nome ven de que se pónselle a tapa, e bótaselle de arredor para que non entre aire, barro ou excrementos de animais. E se barra ben barradiño e ter cuidado de que non seque, porque se seca, entonces sí que se pode estropear o viño. Poñer en limpo. O viño tarda un tempo en facerse, e para podelo sacar ten que enfriar o tempo. Por iso, normalmente, antes de decembro, non se sacaba. Sacar o viño da cuba, na que está, é poñelo en limpo. Sácase o viño para unha pipa, para un pipote, e ali queda o bullo e as escorras, que hai que aproveitalas. Escorrecubas. O escorrecubas é unha peza característica tamén de bodega, non? Por lo cual atopamos pois, debaixo dun pipote, debaixo dunha ámbua. Se utilizaban nas trasfegas do viño para, digamos, que non perder ese líquido. E polo cual tamén ten unha forma ca súa biqueira, cos seus vincos, ca súa pequena asa, onde neste caso nos permite, unha vez que está con líquido, que contén líquido dentro, que este líquido o podamos vaciar nun recipiente. Dependendo da zona, se había alfareiro ou non preto, pois podían ser de arcilla ou podían ser de barro, bueno, ou de madeira. Xeralmente por esta zona en Chantada eran de madeira. Trasfegar. E despois, pasado un tempo, ese viño hai que trasfegalo. Trasfegalo é poñelo noutro recipiente. Para que? Para que queden os pousos no recipiente no que estaba e ao mesmo tempo para que colla oxígeno. Ten que ser un día especial, ten que vir o aire do norte, ten que ser un día soleado, porque se trasfega nun día de néboa ou nun día de tronada, parece que non lle senta nada ben ao viño, que o viño é moi delicado, todo o mundo o sabe. Nas bodegas, cando se trasfega o viño para o pipote que vas botar ten unha boca pequena, pois necesitas un embudo, un fonil. E entonces aí, pois, moita xente lle chamaba un garabano. Dedícome a restauración patrimonial, o cal engloba pois, moitísimos oficios, non? Como pode ser o de facer cubas, o de facer embarcacións, o de facer hórreos, ou cabaceiras, ou un tear, ou, bueno, calquer cosa que teña que ver co patrimonio material. A idea naceu de axudar a poñer en valor patrimonio para a súa conservación, non?
Comenzou, sin lugar a duda, polo folión de carros, que empezabas de neno a facelo, e o folión de carros en Chantada ten esa historia de que tens que recuperar de como se facía un oficio para logo tú representalo, non? Ou unha tradición. Entonces, desde neno, pois, eso de ir visitando polas parroquias, as artesáns que quedaban, e recopilando as súas vivencias, pois foi o que en principio me chamou. Barrica. A barrica é un pouco para almacenar unha vez que estea dentro do que sería a cantina, a casa ou na bodega onde se vai a consumir. Pipo. É un recipiente que se dedica para vender directamente desde o viño. De feito, en moitas das cantinas que había se servía o viño directamente do pipo á taza, non? A cunca. Pipa. A pipa é un elemento que sirve para transporte. Unha vez feito o viño, se pasa a limpio e logo se a outra cuba, e desde esa segunda cuba onde está limpio, a hora de ser consumido ou de ser vendido, se transporta nas pipas. As pipas podían generalmente transportarse en riba dun carro ou nunha embarcación, porque a maioría das adegas estaban moi preto do río. Caracocho, en vez de estar feito de liobas, en vez de estar feito de tábuas independientes, é unha sola peza unificada. É un tronco de carballo ou de castiñeiro vaciado, nada máis. No lugar de levar tempos, pois tamén levas unha sola peza de madeira e iso, pois un tronco vaciado onde se guardaba o viño. Cuba. Cuba é máis para cocer, para facer o viño, ou para logo pasalo a limpio, para almacenaje. Ese sería a denominación de cuba en sí, cuba de cocer ou cuba de limpio. En beber a cuba, pois iso é antes da vendima, polo menos 15 días ou así, se enche de agua, e cada 2 días ou así se lle cambia a agua para que la hinche e non colla mo e non lle día sabor ao viño. Esta cuba é propia daqui, da Ribeira de Chantada, ficaba ali nun baixo en Chantada, e así como anécdota, pois decir que carga 14.000 kilos de uva, o cal naqueles anos que funcionaba, digamos, en plenitud, ten contado os donos que lle daba para pagar os estudios de 2 fillas que tiña en Santiago durante todo o ano. Non hai moitas que superen esa capacidade, bueno, primeiro porque ten un volumen, estamos falando de 2,30 metros, 2,40 metros de altura, e outros tanto de longitud. Entonces, compre unha boa bodega. Cubete. Cubete é diminutivo, non? Digamos, é unha pipa, un envase máis pequeno. Podían ser do tamaño dunha ola, que son 16 litros, ou menos, ou 36, tamén era un canado de viño. Andaba en torno a esa capacidade, non? Así que xa temos o viño listo. Pelexo. O pelexo pois, era utilizado para transportar, neste caso era o viño, desde as bodegas de abaixo. Hai que pensar que non había carreteras, era todo sendeiros, por o cal se había que transportar todo a hombros. O frecuente era de cabra, eso curtíase, eu ainda recordo a facelo, o sea, sacaban a piel á cabra, cosíase tanto as patas como esas cortes que se facían para extraer a piel, e facíase un odre, un pelexo. Eso curtíase con sal e vinagre durante un certo tempo, para que a pel quedara tamén curtida, que non pudría, pero ao mesmo tempo quedara dócil e blanda. Unha vez que pasaba certo tempo, o que facía hinchábase e colgábase a secar na cociña hasta que se usaba para transporte de viño.
Poder comer ao mellor á ribeira e cocer carne de cabra, pois ainda se fai, Pousadoiro. Os pousadoiros, normalmente, cando subían os homes cargados, había sitios que tiñan para poder pousar os cestos e descansaren. Esos chamaban os pousadoiros. Pousaban, facían unha pousa que lle chamaban. Había, por exemplo, unha parede ou así que podían arrimar e pousaren os cestos para poderem descansar un pouco e volver a seguir a ruta. Enchedoiro. A palabra original para denominar aquele espacio onde chegaban os carros, rousaban, nun espacio amplo, como que eran 2 ou 3 carros, era ao final dun camiño onde había algo de máis amplitude para deixar o carro e que pasara outro ao lado, esas cousas, pois eso era o enchedoiro. E o enchedoiro porque, bueno, hasta ali había que levar o viño en pelexos, vaciábase nas cubas e, claro, enchíanse as cubas. As partes dunha cuba, a ver, son os tempos, que é a parte plana, digamos redonda, logo ven a boca, que é por onde se bota a uva, cando se acaba de vendimar, por onde se carga, digamos así. As liobas, que son as que fan o argo longitudinal, e os aros, que son os que apretan. E logo, pois, o picho, que é por onde se saca o viño unha vez feito, se pasa a limpo. Xeralmente son as partes da cuba. Logo vai montada sobre unhos canteiros, que son unha especie de vigas de madeira, que soportan onde asenta a cuba en sí. Tiveron unha época de baixón, digamos, de abandono, cando empezou a vir o acero inoxidable, era máis limpo, máis práctico, parecía que daba outro sabor ao viño, bueno, pero ahora sí se está volvendo a poñer en valor. Se pode perder o viño que dá moito traballo. Decía un señor daqui, eu perdónolle o mal que me fai polo moito que me sabe. Picarse. Ás veces o viño empezaba a coller máis acidez, o viño empezaba a picarse, e mesmo ás veces ata a vinagrarse, porque collía moito aire e podía vinagrarse. Mira, empezache a tirar un pouco de agulla, ten cuidado porque ches vai a picar. O que pasa é que a xente da casa non era consciente, porque como iso non lle pasa dun día para outro, que vai pouquiño a pouco, eles non o notaban. Se ten algo xa, olvídate que eso non lle das quitado. Entón pasaba moitas veces algo curioso, que chegaba alguén de visita e nas casas de aquí desta terra era obrigado darlle de beber o viño da casa a quen chegaba, sobre todo se eran homes. E estaba mal visto non aceptar. Entón, ás veces chegabas e daban o viño con toda a boa intención, ti probabas o primeiro trago, aquelo era vinagre puro, e non sabías como decirlle ao señor, bueno, é que hoxe aínda non veño moi ben de corpo, non me gusta hoxe beber, pero bueno, o viño está ben, o viño está ben. Chanqueiro. O chanqueiro era un vaso xa de determinadas dimensións, xa levaba un golpe de viño. E tamén o neto, o cuartillo, que din que tiña alrededor de medio litro. E era un vaso que solía estar nas bodegas para beber, moitas veces, ao mellor só había un vaso na bodega, ou ás veces, pois, nin vaso había. A xente daquelas bebía ben, non hai queixa. Había tazas, que tamén era o máis frecuente, a taza de barro, quizás era máis común porque bueno, pois era máis fácil de conseguir, había cerámicas na zona. Ou ben tazas de vergaza tamén. Vergaza. Eran, digamos, o máis común. Aquí en Sabadelle, pois había unha casa, un artesán, que se dedicaba a facer xarras de vergaza, xarras, olas, tazas, diferentes vasixas que logo impermeabilizaba con pez, que é resina de pino, para facer o estanco. Na zona non había barro, pois os artesáns facían xarras con madeira, con as baldiñas de castiñeiro, e pois cosíano ca vergaza,
con esta mimbre, non? Un pouco a mesma idea, e configuraban pois, unha forma de xarra, de taza, de ola. O que sempre había nas bodegas era unha xarra de bigote de Gundibós. Xarro. Unha persoa en calquer museo de toda Europa ve un xarro de Gundibós, pois a identifica como aquela olería de Galicia, na provincia de Lugo, con esa singularidade da cor, con esa singularidade das formas, dos bigotes, non? Pois se chama o xarro dos bigotes, quizás é a peza que é un decantador, no cual a xente sempre o utilizou para ir buscar o viño á bodega, non? Entonces, se trata dunha peza singular, unha peza que, digamos, te leva a un territorio. O barro é da zona, o vamos a buscar, se selecciona, se amasa, se tornea, o que é a roda, o torno, o torno facémolo xirar, previamente construímos un cilindro, se lle dá a forma, entonces a partir de aí se aparece polo que é a barriga, o que son as orellas, o que é a biqueira, o que son os bigotes, este adorno tan emblemático que sujetan un pouquiño que sería a peza, leva unha asa, entonces o conxunto fai que sea unha forma moi atractiva para o público. Vinco. Os vincos son adornos en relieve, o que fan é darlle consistencia á peza, polo cal, onde maior protagonismo teñen nos barreñós, nas amboas, nesas pezas que tamén, chegado o momento, se manipulan moito. Pitela. As pitelas son uns utensilios de traballo fundamentais, suelen ser de buxo, madeira resistente. A forma as facemos os propios oleiros, para sentirnos un pouco máis cómodos e identificados. Pode ser así en forma de ángulo, un pouco máis en forma empicada, todo depende un pouquiño, se é para sacar barriga, se é un pouquiño para estirar o barro, para darlle forma ou para cortar. O que facemos na olería de Gundibós é un sistema de impermeabilización moi ancestral que é impermeabilizar as pezas con resina de pino ou con pez. Entonces, para aplicar o pez ou resina de pino é necesario ter temperatura na peza. A forma máis sencilla é quentar a peza. Entonces, por iso utilizamos a carqueixa como combustible, con un alto poder calorífico en pouco tempo, queimamos a peza, tostámola, e entonces ao tostala encontrámonos con un aspecto negruzco, no cual, ao alcanzar a temperatura ideal, lle botamos por dentro a resina. Eso se pega ao que é a parede e ao enfriar cristaliza, e ao cristalizar fai a peza impermeable. Iso é un pouquiño o porqué da cerámica negra de Gundibós. Temos as olas, que sería o recipiente para ir buscar a auga á fonte, a ola da auga, o cántaro. Temos a ola do sulfato, para facer o sulfato, temos a ola de mazar o leite. Para a medida, para comprar e vender, o máis habitual era a ola, aínda que as medidas de capacidade non son iguais en toda a Ribeira Sacra. Ás veces non é o mesmo unha ola, que sei eu, por Sober, ca por Chantada ou ca pola Peroxa. Era moi importante medir a capacidade do viño para, por exemplo, comerciar. A ola ven tendo arredor de 16 litros. A seguinte medida sería o canado, que é o dobre, 32 litros. No Concello de Pantón atopamos que un canado, cando medimos de cara ao Sil, son 34 litros, e cando medimos de cara ao Miño serían 32 litros. E logo xa hai outra medida máis grande, que é o Moio, que son 4 canados. Entón, sempre había que ter en conta o lugar no que nos atopábamos.
Ao depender do viño, todos sabemos que o viño uns anos dá e outros non dá. E cando non daba en moitos destes lugares non había outra cousa. Había de todo. Empezabas, cando empezaba a época de vir os guisantes, as patatas novas, empezaba xa algo de fruta, pois ibas todos os días a vender a Esqueirón ou a Monforte. Estas terras da Ribeira, moitos destes lugares antes eran terras un pouco de pobreza, que a xente lle cumpría ben, porque son terras eran totalmente incomunicadas. Pasaba un camiño e ata o camiño todo había que subir ao lombo e todo había que baixar ao lombo. Eu collía aquela besta, montaba nela, collía as canastras que levaba por os lados, e un cadelo que tiña negro, que me acompañaba e iba a vender á plaza, diario. A xente da Ribeira sí que tiña diñeiro, porque picaba en todo, que se era na cebola, que se era na patata, que se era na manzana, que se eran os peladillos. As zonas que estaban cercanas á vila, por exemplo, de Chantada, pois aí podían vender a froita, podían vender a verdura no mercado e axudáballes un pouquiño. Cando viñan estas mulleres que se dedicaban de ir en feira, viñan e compraban o produto todo, esas chamabanlle recatonas, as recatonas. Miña nai contaba un dito moi bonito daqui do lado de Chouzán, que se decía: somos de Chouzán, onde non hai viño nin hai pan, e no tempo das cereixas damos as queixas. Temos unha diversidade que é única. Vivimos un verdadeiro paraíso. E para iso, para todo ese mundo e esa cultura necesítanse nomes, porque as cousas existen cando lles damos nomes. Os peares significa esas pedras grandes que servían para cruzar o río, para comunicarse co outro lado. Os peares, o corazón da Ribeira Sacra, porque nos peares xúntanse os seus dous grandes ríos, o Sil e o Miño, e ademais o Búbal. Este lugar pertence a 2 provincias e a 4 concellos. Eu sempre digo que para ver un pueblo como a Peares, con tantos puentes e 3 ríos, hai que andar moita España. A aguardiente faise como se fixo sempre. Botarlle bagazo ao pote, sellalo, botarlle auga ou viño se ter no fondo e destilar. Iso é facilísimo. Estila. Na estila, como os homes normalmente estilaban de noite, normalmente era algún chilote que había ao lado das bodegas, ou alguén, se a bodega era grande, facía na mesma bodega, pero na mesma bodega, por o calor que lle daba o viño, normalmente facíase sempre nun cubertizo aparto ou así. Os destiladores ambulantes, os poteiros que lle chamas tú, andaban por todas as bodegas. Hoxe estaban nesta parroquia, e dentro de 15 días estaban noutra, e así todo o tempo. O bullo, o bagazo, que é a mesma cousa, é a mesma palabra, é o que se quita o que queda do pozo do viño. O sea, se prensa o viño e o que queda é o que se fai aguardiente. A destila é o ter o alambico a alquitara. Destila todo, o bo e o malo. O bullo, botar o bullo, o bagazo, dentro do pote e despois cerralo ben, que cerre ben e esperar que bote. Alambique. Os nosos alambiques pasaron todas as fronteiras. O alambique xa son 3 partes, porque leva o pote, o cabacete e o serpentín, donde refrigera, donde condensa a aguardiente. A trompa vai unido ao cabacete, pero agora faise separado. Alquitara. A alquitara pódese facer en 2 ou 3 partes. Normalmente nós faguémola en 2 partes. Ven sendo o mesmo sistema. O que pasa é que a alquitara non leva serpentín, leva unha cazoleta que é onde enfría a auga e ten un caño de 50, 60 ou 70 centímetros, depende a grandura que teña a alquitara. E aquí sempre se fixo con alambique. Eso vai por zonas. Non lle vai tú a Porto Marín co alambique, que non xo queren. A aguardiente divídese en 3 partes. A de cabezas,
os medios e as colas. A cola é a sanganilla, o que se aproveita ao final, que lle chamamos aquí os arreos. A potada é o que cobran os destiladores. Para fazer cantas potadas tes? 3, 4, 5 ou 10. Pois vanche cobrar por potada. O alambique andaba de bodega en bodega. A xoventú ibase xuntar ali e ao mellor tomaban unha copita de aguardiente daquela que salía e pois ao mellor cantaban ou bailaban toda a noite. É unha cousa universal que é tan simple, pero tan universal que distila quanto existe. Nesas cousas sempre había troula. Carrascosa de candil y si no te gusta calla, que para alumbrarme a mí la luz de tus ojos basta. La luz de tus ojos basta, ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la la, ay la la la, ay la la la. Tu Ana y la miña van juntas de romería, ay le van a ropa de gala, ay de changa de cada día, de changa de cada día, de changa de cada día, ay tu Ana y la miña, ay van juntas de romería. Este léxico que acabamos de ver ten que servir para comunicarnos desde aqueles devanceiros que ao longo de centos de anos foron creando o mundo e creando as palabras, e agora as novas xeracións teñen que coñecelo, non se pode perder, porque é algo noso. Vivimos nun mundo totalmente globalizado, e os que temos a sorte de ter unha cultura propia, de ter unhas raíces propias, podemos ser alguén nese mundo inmenso. Na Ribeira Sacra o primeiro que debía ser é coñecemento, pedagogía, educación. Vimos do río, e vimos da ribeira, e vimos das árbores, e vimos dos ecosistemas, e temos que coñecelos para poder protexelos. Un xeito de coñecelos son as verbas vivas. Hai que entender cada espacio á hora do cultivo, e eu creo que a xente de antes si sabía o que había que facer en cada sitio, pois, o que se perdeu, pois estamos un pouco intentando volver a entender como entendían eles pois esas ladeiras, non? O problema é o relevo generacional, non? Neste tipo de oficios. Hai tamén rapaces que pouco a pouco pois van collendo as súas maneiras. É dicir, eu estou facendo con esta xente o que antes fixeron comigo, non? Leválos a un terreno de coñecemento, que sería a cultura, a tradición, e o día de mañá nunca se sabe o que pode pasar, non? Siempre rezo que veña xente xoven pa aquí. Toda a vida, É moi importante salvagardar e protexer o patrimonio inmaterial, neste caso pois a nivel lingüístico, porque se vai perdendo, xa porque, bueno, pois a dinámica é outra, pero tamén porque moitos destes obxectos pois deixáronse de usar e, polo tanto, se non hai motivo polo que lembralos, quedan no esquecemento. Si as cousas non teñen un porqué, pois dificilmente se van a conservar. Sin embargo, se cumplen unha función, seguramente a xente se fixe de alguma maneira, seña didáctica, seña de lecer, vai tender a conservala e apreciala de mellor maneira, non? Igual que a xente que nos deixou o patrimonio tal e como entendemos, pois que deberíamos facer un esforzo para nós tamén deixarlle os que veñen atrás algo interesante de sentirse orgullosos. O perder os oficios eu chamaría unha catástrofe po país. Hasta que poda. Mentres o corpo aguante, non a vou a deixar, nin a viña nin o sitio. Mentres poda, non a vou a deixar, por amor propio.
É unha maneira tamén de saber de onde vimos, non? De ter presente ese pasado. Desa Ribeira Sacra que é un mundo que acabamos de ver, é un mundo con toda a súa cultura do viño, é un mundo máxico, sagrado, cos seus mosteiros, co seu románico, coas súas xentes que vimos os cesteiros, os adegueiros, todo tipo de persoas. Ahora están buscando os artistas por todas as partes do mundo, os que saben facer as cousas. E quen son? Os artesanos, os que fan esas grandes obras. E non os hai. Ou nos sentimos orgullosos do noso patrimonio e o defendemos con ese orgullo que leva ao amor, ou perderémolo.